Milleiros de voluntarios de todo o Estado están a chegar ao lugar da catástrofe para axudar nas tareas de salvamento da nosa compañeira da Televisión de Galicia, que segue, repito, atrapada no interior deste pozo. Temos hoxe connosco a Lino Pérez, coordinador do operativo de salvamento. Bos días, Lino. Bos días, que tal? Que sabemos da situación nestes momentos? Pois a cousa está algo parada porque o choio non é fácil. Estamos pensando en abrir unha pista para ter un guindastre que tire pola infortunada para arriba. Pero claro, os propietarios das fincas non queren que ellas estraguen coa maquinaria. Normal, pois eso non entenden. Sí, pero haberá outras alternativas. Claro, tamén estamos pensando en fazer un buraco ata o pozo, pero claro, estamos esperando polos permisos de patrimonio porque diz que está o pozo catalogado. Sabemos algo da situación da nosa compañeira? Espera que agora yo digo. Como estás, criatura? Ainda mantén as constantes vitais. É un exemplo para todos nós. Ten unha ansia de vivir. Espera, que aí che vai o bocadillo. É de mortadela. Moi ben, segundo vostede, Lino, que medidas deberíamos tomar para que desgrazas como estas non volvan a ocurrir na nosa terra? Tres medidas. Primeira, penas severas para os pirómanos. Segunda, multas para os propietarios que non limpen os montes. E terceira, prohibición do paso de buques monocasco pola nosa costa. Vostede pensa que con estas tres medidas lograremos que ninguén volva a caer un pozo? Home, iso nunca se sabe. Eu non lle podo asegurar 100%. Agora xa sería